riqueza, sempre usan ese mantra, pero cando aparece a necrópole de Coeses, que foi a riqueza? A riqueza cultural que se descubriu ou era máis importante esa suposta riqueza económica que fixo que pasara a autovía por ali? Pois está claro que o noso perspectiva de riqueza non coincide. Para nós, o patrimonio cultural é, ante todo, riqueza cultural, riqueza porque demostra a mosa memoria silenciada dun pobo, a súa identidade, o que somos, o que fomos, e que é preciso estudar para poder preservar, coñecer para poder preservar. Se se arrasa debaixo do asfalto, pois está claro que non queda preservada e, polo tanto, sí asoma esa riqueza de mercado, pero que destrúe a riqueza do patrimonio cultural. E iso é o que ofrece este proxecto de lei. Isto é o que ofrece este proxecto de lei. Podemos recordar, por exemplo, o Castro de Noia. O Castro de Noia que estaba ao outro lado da beira. E que pasou con él? Foi desmontado peza a peza, non sabe moi ben como, pero chantouse un piar en riba. Adeus, Castro. Adeus, montes. E vostedes arrasan con todo, pero veñen aquí que crean riqueza. Por iso nos dicimos que non podemos compartir un proxecto de lei que é mercantilista. E dicímolo así, porque o ben de interese cultural non é un ben de interese turístico mercantil. Que é en que se converte co Partido Popular absolutamente todo. Todo. Xa dixemos, hasta para vostedes poden facer que as augas minero-medicinais frías a 17 graus se conviertan en termais por arte de magia, por reclamo turístico cun cartaz ben grande, 600.000 euros pagados a unha empresa que seguramente se lucrou, pois despallados por todo o mapa galego. Mentindo, porque son mentiras. Pero dá igual. E vostedes, con este proxecto de lei, o que van seguir facendo é mentir, ocultar as súas intencións reais. Porque cos orzamentos que nos presentan a nos trasano desde 2012 até agora, é imposible que vostedes atendan a súa responsabilidade, que é garantir a tutela dos bens culturais e preservalos, cooperando con outras administracións, pero non deixándolles a eles as responsabilidades, como está pasando pois, coas deputacións ou cos concellos. A responsabilidade súa, sobre todo cos bens que son máis sobranceiros e que están aí no piar da nosa identidade, da nosa historia como pobo galego. E vostedes fuxen da súa responsabilidade. Por iso coincidimos coas emendas que se presentan desde a oposición nese sentido. Por iso coincidimos tamén en que vostedes o fan todo máis complexo desde o punto de vista burocrático. Tampouco coincidimos con vós, e si coincidimos entre nós, coas medidas de protección que vostedes deseñan para os bens. Crean confusións, zonas de amortecemento, zonas de protección, definanse, e sexan claros, contundentes. E por iso, para esa contundencia, o que non pode ser é que o aparello de sancións sexa por riba liviano. Hai cousas que merecen ser catalogadas como moi graves. E por iso nos presentamos, nese sentido, varias emendas, para que sexan catalogadas como moi graves, para que non se salve aquel que fai un atropelo patrimonial. Garantías xurídicas. Vostedes non garanten nada. Son os reis da inseguridade xurídica. Insistimos, tamén desde a oposición fixemos varias emendas para rescatar a participación e o protagonismo da cidadanía as comunidades locais. Vostedes os queren, pero os queren para o seu proveito e logo pasan absolutamente deles. Os queren para as fotos de galería, para iso sí que fan fotos e non dubidan en facelas, pero pasan a hora da verdade, que é traballar codo con codo e telos en conta nas tomas de decisións. Telos en conta, porque é como hai que facer o traballo participativo, desde abaixo arriba, e non cunha visión paternalista elitista que intenta impoñer. E logo, claro, aceptamos, porque senón quedamos fora de xogo. É esa a súa política de participación. Aquí tedes, senón aceptades, quedades en fora de xogo, non hai diñeiro. Así estades dicindo absolutamente a todo o tecido asociativo en Galicia. E así deciden participar ao final do que é unha farsa de imposicións. Que vostedes é como están gobernando, impoñendo e practicando a farsa como sistema político. E, polo tanto, desde ese punto de vista, nos reafirmamos, nos apoiaremos as emendas da oposición e diremos non a este proxecto de lei. Gracias, señor Ron.